Era unha vez o home. O século de ouro español. España. A reconquista iniciada a partir da invasión árabe no século VIII foi dando os seus froitos, a pesar de certas discordias. O reino de Aragón incluía Sardeña, o sur de Italia, Sicilia. Francia e Inglaterra tiñan que deixar sitio a unha España nacente que pronto ia ser máis poderosa ca elas. 1469. Isabel de Castela casaba con Fernando de Aragón. A dominación árabe quedara reducida ao reino de Granada, cuxa conquista acabábase de emprender. Habémolos botar ao mar. Que pena, empezaba a ser divertido. En 1486 conquistábase Málaga. O ano seguinte, o portugués Bartolomeu Díaz franqueaba o Cabo de Boa Esperanza. E xusto nesas vai ela e sai ao balcón. Levaba unha rosa prendida no cabelo. Só che digo unha cousa, tomeina nos meus brazos, Toma outra. Outra máis. E que pasou despois, gordo? A noite era tan doce que a biquei. En 1492 caía Granada, o último baluarte do Islam. Case 8 séculos de confrontación contra os maometanos deron como consecuencia uns españois íntegros e intransixentes, e o humanismo renacentista aclimatouse mal no país. Reprimía a Inquisición dirixida por Torquemada e expulsábase do reino os xudeus que non se convertesen. Moitos estableceranse en España había máis de 1000 anos. Mira para aí esa pobre xente, veros así parte-me o corazón. Cristóbal Colombo, despois de expoñerse en sorte o seu proxecto a Inglaterra, Francia e Portugal, obtiña o apoio dos reis católicos para a súa aventura, chegar polo oeste a India, China e Xapón, o Catay e Cipango de Marco Polo. Buscáronse mariñeiros para a expedición que embarcaron con grande entusiasmo. Un desexo ardente de aventuras animaba os navegantes valentes, e a Santa María, a Pinta e a Niña saían ao mar. Non había ningún sopro de vento. Colombo estaba inquedo. Mirade, levántase o vento, levántase o vento, levántase o vento, veña preparados para manobrar. Sería mellor volver atrás. Non, dixen que adiante. Volvemos. Non, prometo vos que atoparemos ouro. Ninguén o cree, todos queren regresar. Os medios da época deixaban moito que desexar. Colombo sentíase impotente. Os mapas parecían fantasía pura. O compás xiraba como tolo. O astrolabio non indicaba gran cousa. E as 3 naves movíanse a merced do mar. Xa se debería ver a costa. Mira ben, vixía, mira ben, diante de nós. Nada. Pero como é posible? Demo de mapa, todo está por facer. Xa se deberían ver as costas indias. Non queremos saber nada desas indias. Damos a volta, está claro? Ordena volver ou senón cortamos a gorxa. Atrás, capitán, non me oes. Por que tardas tanto? Terra! Pero ti que dis, vista! miñoca? Estás seguro de que é terra? Sí, é terra. Ali, vese moi ben. A estribor, estou seguro, mirade. Ai, conseguímolo. Acabamos de dar a volta á terra. Imos pasar á posteridade. Despois de 69 días de navegación, o 12 de outubro de 1492, Cristóbal Colombo descubría a América. A primeira illa na que desembarcou recibía o nome de San Salvador. Máis tarde, estimulados polas fazañas dos españois, moitos emprenderon a aventura. Jean Cabot, Américo Vespucho, Pedro Álvarez Cabral, Vasco da Gama. Un bo día os nosos amigos regresan á casa. Dirixa a corta destes bosques. Cuidado! Mira, ali o está. Mestre! Oh, Pedro, gordo, meus amigos, que alegría vervos. Vamos para a casa. Sí? Non. Sí? A pesar dos tratados, tamén se expulsaron do país os musulmáns non conversos. A súa expulsión sería un golpe para a artesanía e o comercio. O país sufriría as consecuencias durante séculos.
Hola, bos días, Pedriño. Veña, home, non acostumes malo. 1500. Neste ano nacía lonxe daqui en Gante un neno que no futuro sería coroado emperador. Carlos I de España e V de Alemanha. Vai outra árbore máis! Atopámonos no comezo do século XVI. Como a Roma noutros tempos, unha parte do mundo ia a adormecer. O Islam, a China, a India... Europa era o centro do mundo. España converteu os seus bosques en navíos. Teño unha idea. Pero que? Oi. Dicídenos que estades debuxando, mestre, se é que se pode saber. Mirade isto. A forma de certas polas deu-me esta idea. Pezas mestras para construir barcos. Un día xa o veredes, todas as naves han construir así. Agarda, non corras tanto. É verdade, adianteime un pouco, sí, é verdade. Aí están os pequenos. Pasan os anos. O bosque vaise despoboando. Os rapaces medraban. Non teñas medo. 1516. Fernando de Aragón, rei de España, acababa de morrer. Sucedíalle o seu neto, o príncipe Carlos, que aos 16 anos debería asumir ademais do goberno de España, o de Italia, o dos Países Baixos, o do Franco Condado e o de América. Veña, rapaces, vide comer. E pronto herdaría do seu outro avó, Maximiliano, o Imperio de Alemanha. Xa ves, Pablo, con tanto pó dentro de pouco non se vai dar respirado. E cos bosques cortados os animais van ir lonxe, fuxirán. A xente vai ter que abandonar o campo para ir ás cidades. O alimento vai escasear. Os meus respetos, señora. Son un gran guerreiro e vou vos contar as vellas aventuras. Agardade, herexes do demo. Derrotei os mouros completamente só. Sí. E ademais son un fidalgo, señora. Eu non traballo coas mans como eses pobres homes. Pablo, meu Pabliño. Por iso vos pido que o demo me coma. Ese lle dixese ao inquisidor. E vós, fieis, esquecede os vosos deberes. O país está cheo de conversos xudeos ou musulmáns que só finxen ter fé. Sabedes que abundan os posuídos polo demo e que a súa existencia é unha ofensa a Deus. Denuncialos é un acto de piedade que será recompensado. Finxe que está tola, pero a verdade é que está posuída polo demo. Sabe que o meu veciño nunca vai á igrexa. Moi ben, prativo, home. O seguinte... Ten a pel moi escura, non hai dúbida. Ese home é un deses conversos finxidos. Pablo! Inquieto! É amigo meu. Neste ano, Carlos V xa era emperador. A súa herdanza fabulosa incitouno a querer reunir toda Europa baixo o seu mandato e facerse o lema dos Habsburgo. O destino de Austria é reinar no universo. Magallanes emprendeu a súa volta ao mundo e Hernán Cortés dispúxose a conquistar México. Leonardo da Vinci acababa de morrer en Amboise. En Francia aparecían os castelos palacios, símbolos de prosperidade. Chaumont, Blois, Chenonceau, Azay-le-Rideau, Chambord, cuxas obras acababan de empezar. Pero vamos volver a España. Ei, gordo, ti ves iso? Unha nora. Pobre burriño.
Tede bo corazón, cabaleiros, pras nosas boas obras. Ti que opinas diso? Está completamente de acordo. Pois logo aí vai o ouro, en barras! Xa nos veremos. Escoita, Pedro, quero che preguntar unha cousa. Dime. Para que serve unha nora? Voucho explicar. Hola. Benvidos, cabaleiros. Oh. Moscas do demo. Non faltan insectos por aquí, eh? Acabo de esmagar un. Un néctar dos deuses, señor. Querédelo probar? Tomade. Grazas. Oh. ¡Que picada! Que? Está boa a mazá? Perdoade, foi un erro. Non te desculpes. Regálocha. Sevilla está moi tranquila esta mañá. Onde está a xente? Mira ese da liteira. A cancha recorda. Sí, é verdade. Unha esmola, polo amor de Deus. Ala, pequeno, non chores así. Se non choro. Oh. Que máis quixera ese maldito que facerme chorar? Paréceme que ese cativo promete. Deuse de conta de seguida de cantiña adiante. Pobre Pablo, que van facer con él? Vámonos. Son un pobre cego. O Porto? Ves aquel edificio onde xogan uns rapaces por ali á dereita? Cego. Agarda un pouco. Oi. Agora verás balas levar. Ei, ti! Devólvemo que me roubache rápido. E agora unha labazada e unha patada no cu. Ai! Non perdeu o día. Mira, gordo, está entrando un barco. Que? Boa carga. Sí, un pouco de todo, como poderedes ver. Ben sabede lo que me interesa a min, capitán. Que queredes dicir? Quero dicir iso. Estes escravos son moi caros, querédelos? Cargadios. Eu sempre merco a mellor mercancía. Gustaríame moito ir en barco ou viaxar. A min tamén. De acordo, vamos a emprender a aventura. Sí. Parece que estades un pouco impacientes. E logo non coa boa vida que nos agarda. Que divertido debe ser. As viaxes ilustran a xuventude. Eu non conto, quero ir, quero sair na procura de ouro, ouro! En 1520, Francisco I entrevistouse con Enrique VIII no campo do Pano de Ouro para poñer freo á ambición do emperador. Pero o soberano inglés acabaríase asociando con Carlos. Por que non me quererían levar? 1520, en Turquía comezaba o reino de Suleimán o Magnífico, que se aliaría con Francisco I. As teorías de Martín Lutero ían se impoñendo en Alemanha e o mozo Carlos V desterra-o para obter o apoio do Papa na súa loita contra Francisco I. Rumbo á fronte! Non, quero dicir a babor. Sempre as vosas ordes, capitán. Xa está ben de liortas. Veña, collede os arcabuces. Atentos ás miñas ordes. Descansen. Armas. Ai. Agora pasamos ao exercicio de espadas. Por que non o de bastos ou o de copas? E tamén o de ouros. Ei, Deus santo, señor, contédeme. Así que trío de ases, eh? Moi ben, sí. Deixademe en paz, auxilio, capitán! Axudádeme, capitán, socorro!
Por Satanás, que pasa? Estámonos arredando dos outros barcos. Eu soamente cumprín as vosas ordes. Voute. Quieto, quieto, calma. Veña, encadeade estes dous canallas. Digo vos que os encadeedes. As vosas ordes, capitán. Sempre as vosas ordes. Non teño axuda de ninguén. A ver ti, colle o temón e achégate aos outros navíos. E nós que pintamos aquí? A iso lle chamas ti estar de garda. Praca, prepas. Estou enfermo, debo ter febre. Doemo o estómago. Temos fame. Non queda auga para beber. A ver ti, veña, érguete, lacazán. Botádemo ao mar. De acordo, facede o que pide de contado. Socorro! Se non estivese tan feble. Non é un espellismo terra á vista. Vistes como foi unha boa idea traer o cabalo? É menos fatigoso que ir a pé e, ademais, sin pão. Unha serpe venenosa! Veña, veña, cázao. Sí, a por él. Oh. ¡Viva! É unha aldea e, segundo parece, está habitada. Deben ser deuses, con iso na cabeza e con 4 pés. 1521. Dando a volta ao mundo, Magallanes morría nas Filipinas. Juan Sebastián Elcano, un dos seus lugartenentes, conseguiu chegar ao punto de partida tras un periplo de 3 anos. Con el regresaron 18 homes dos 237 que saíran. Pero agora están seguros. A terra é redonda. Aposto calquera cousa a que se foi bañar. Bos días. Viches o que eu dicía? Non entendo por que temos que traballar os homes. Éche verdad. Gústache esta, padre? Que che parecen esas figuriñas antigas? Vaya, non están mal de todo. Veña, á mesa. Avó, demóstralles que sabes facer nubes co fume. O noso amigo o Gordo é oleiro e Pedro fai mosaicos de pluma. Traballo delicado e prestixioso. Moi ben, está moi ben. Así me gusta, é perfecto, continúa. Rapaces, xa está ben de rebumbio. Deixa de traballar os artistas, que trasnos. Xa veredes como vos pilleu. Ai, que
Foi este pillamán quen empezou, que o vin... Mentira, ese gordecho pegou ao meu fillo. Xa, pero o teu fillo toscoulle antes a Pedriño. Cala, vasoira espeluxada. Repite iso, anda. Non iré despelexar agora. Non paga a pena. Non cabe dúbida de que non hai nada novo baixo o sol. De maiores seredes guerreiros ao servizo do deus Yaó. Cortarán polo cabelo deixándovos só unha guedella sobre a caluga e entraredes en combate. Mais tarde, cando fagades un prisioneiro, ou mellor dous, cortaránvos esa guedella e seredes illacs, ou semideuses, e as vosas cabeleiras, despois de que volvan medrar, caerán sobre a orella dereita. O valor dun illac mídese polo número de inimigos que matou ou fixo prisioneiros. Se matades, ou mellor aínda capturades 4 inimigos, hásevos adornar con brazaletes de coiro e penachos de plumas. Este prisioneiro é meu, o prisioneiro é meu, é meu, é meu, é meu, é meu. Mentira, é meu, mentira, A ver, rapaces, calade dunha vez se vos interesa saber cal será ao final a recompensa que obterá o vencedor. O valoroso guerreiro poderá danzar cunha moza fermosa pintada de amarelo para que resulte máis resplandecente e danzaredes... ¿Pero qué pasa? Queda a cocinar, vamos. Vamos levar as luces da civilización a eses salvaxes. A cambio do seu ouro, habémoslles dar a fe e o progreso. É o momento de demostrar do que sodes capaces, cabaleiros. Adiante! A fe é o progreso. A fe é o progreso. Agosto de 1521, Cortés acababa a conquista de México. O país contaba naquel momento con 12 millóns de habitantes. As epidemias traídas polos conquistadores reduciríanos a metade en poucos anos. O mesmo sucedería no Perú, dominado por Pizarro. Os conquistadores deronlle a España territorios inmensos, riquezas enormes. 1521, outra vez a guerra con Francia. En Alemanha, dividida en 400 estados, Martín Lutero fomentaba a insurrección contra o imperio e os privilexios da Igrexa. Mirad o que se me ocorreu. A ver, que vos parece esta roda provista de palas e movida pola auga? Pois... Si, xa vexo, non sodes quen de conter o voso entusiasmo. Non, é que... Esquecedeo, supoñamos que non dixen nada. Non se fale máis. Ocórreseme outra cousa. O que? Vamos ao porto, a ver se temos a sorte de ver regresar os rapaces. É unha boa idea. 1530, Carlos V era coroado emperador polo Papa Clemente VII. A reforma gañaba terreo. Impoñese en Xenebra, onde Calvino continuaba a obra de Guillerme Farel. Pasaban os anos e non había novas dos nosos amigos mozos. 1537. Jacques Cartier descubría e exploraba o Canadá plantando sobre o Monte Real, o Montreal á beira do río San Lourenzo, o estandarte de Francisco I. Entre España e Francia sucedíanse as guerras, as vitorias, os desastres. Levádeme ao país do ouro. Ai, miña terra, miña terra, miña terra. Neste ano, o francés Paré descubría a ligadura das arterias. O flamengo Vesal ensaiaba a disección dos corpos humanos. Copérnico di, a terra xira. Señor, quero vos amosar unhas maravillas. Estou seguro de que vos van interesar. Millo. Non. Agardade, queredes patacas? Non. Feixóns? Non. Tomates? Non. E cacao? É ouro, tedes ouro. Non, pero teño algo mellor. Mirade que maravilla, é un pavo. Non me interesa en absoluto. Pois a ver. Tabaco. Observade, señor. Iso é todo. Un momento. Permítanme que me presente. Banderú, de Ámsterdam. Quedo con todo o que ofrecestes. Non abonda. Iso é só a conta. En 1545 reuníase o Concilio de Trento. Había moito tempo que se agardaba. E que raio pinto eu en todo isto, Explicádevos! Tede calma, traio algo que vos vai gustar. Mirade. E por que non empezastes por aí?
Vistes como chegamos a un acordo. Todo iso é pro holandés. Vedes? En 1547 morreron Francisco I e Enrique VIII. Carlos V dá vencido os protestantes en Milva. Volverímonos ver algún día. 1553, Carlos estaba canso. Retirábase a Bruxelas. Porque a min só me dan a metade, non é xusto. A sopa! A sopa! En 1554, a dieta dos Habsburgo recoñece a religión protestante. A ver se temos sorte co próximo barco e volven os fillos para a casa. Carlos V abdicou e ia reinar Filipe II. Non, tampouco viñan neste. Empezo a perder a esperanza. En 1558 morría Carlos V. Segundo o seu testamento, non loitou por ambición, senón polo ben dos seus povos. Nese mesmo ano subía ao trono Isabel de Inglaterra. En 1559 asinabas a paz entre España e Francia. Vencera Filipe II. Pero, en que estado se encontra o país? 1571, Lepanto. Un soldado novo perdía unha man na batalla. A esquerda, afortunadamente. Chamábase Miguel de Cervantes. 1588, coa aureola da gloria do século de ouro español, a Armada Invencible dirixíase cara a Inglaterra. Que ia quedar de tanta grandeza, o austero e impoñente Escorial. Lope de Vega, imaxe das grandezas e contradicións da súa época. Quevedo, a chama pura de Santa Teresa de Ávila. O Greco. Cervantes, o manco de Lepanto e o seu inmortal Don Quixote.